eso xa desapareceu das historias de España de calquera signo, tanto ten que señan progres como racionales. Pero o máis grave é que están desaparecendo tamén da tradición, digamos, galega, porque, sin ir máis longe, o movimento actual do Carral, que foi erixido no século XX, grazas á preocupación dos nacionalistas, resulta que agora é cizagueante. Normalmente xa non se fan homenaxes, non se fan nada. E máis, este ano sabises que pasou sin pena ni gloria. Xa non houve ni siquiera unha homenaxe xamónica. Pero ás veces mesmo acontecen cousas rexamantes, non? Rexamantes porque indican a falta de conhecimento sobre o noso pasado inmediato, e iso ten despois consecuencias mentais, consecuencias de construcción e consecuencias, sobre todo, de saber de onde vimos e todo o que temos que dar. Bueno, por eso, vamos a facer isto que eu quero que teña sobre todo o valor de que vos comprobemos na propia prensa española, no momento que aconteceron os sucesos, cal foi o impacto que isto tivo. E claro, se se deu o impacto que isto tivo e todos os xornais de Madrid, oye, unha vez que estaba a rebelión vencida, mentre non estivo vencida, pero unha vez que estivo vencida, comenzou unha enxurrada de información en todos os periódicos da corte e en xeral en toda España espectacular, o cal quere decir a gravedade da situación. E sobre todo o fixeron para que se quedase constancia de que aquel que se atreve a sublevarse en contra da monarquía española vai ser castigado de forma inexorable, coa aplicación da pena de morte. E esa é a cantinela que tiñan todos os xornais. Olha, eso que unha parte dos xornais eran xornais que compartían unha parte das causas que provocaron esta rebelión, porque eran xornais progresistas e os involucrados nela pertencían a ese corrente ideolóxico. Esos xornais intentan, por todos os medios, criticar ao goberno dicindo que unha vez que a rebelión estaba vencida, que non se debe aplicar a pena capital aos encautados, porque había os motivos para a rebelión que eran justificados. Entre outras cousas, o autoritarismo do goberno, a opresión que se hacía sobre o povo en xeral, a base da política impositiva excesiva, que estaban creando un Estado autoritario, un Estado onde os militares tenían un papel fundamental, pero sobre todo para aplicar penas de morte, e dicían que debe perseguir aos que roubaban, aos que facían desfalco, aos que asalteaban por os camiños, pois se dedicaban a perseguir aos que tiñan outras ideas. O artigo de Beramendi, que fala desta xeración, ven unha cronoloxía de como foi o aspecto militar da revolución en Galiza, ven despois un análise de Antonín Paralde, que era, digamos, o símbolo nacionalista e o que dirixían os estudantes de Santiago, adheriu á revolución o máis de 100 estudantes e ocupou o papel, como digo, de secretario da Xunta de Goberno Provisorio de Galiza, que vamos a contrastar ahora con as fotocopias que vos din, que son documentos de época, do momento en que aconteceu todo isto. Entón, para que vexades, se na prensa española tiñan claro que había un aspecto galego da cuestión que era abominable, xa viches que o primeiro periódico que vos presento aí, fotocopiado, que vos din fotocopiado, é un periódico que chamaba El Católico, pero é curioso que tanto o Católico como os reaccionarios, como os probes, reproducen todos a mesma información. É curioso. Alguén dos debe editar, non? Está datado o 25 de abril de Santiago, pero o periódico é do 30 de abril do 46. É dicir, que
que hasta o 27, 28, 29 e 30 de abril non apareceu nada na prensa de España sobre o que estaba pasando aquí. E mirade o nivel do que estaba a pasar, non? Dice na segunda folla, dice: tenemos a la vista el número primero de la Revolución, el periódico oficial de la Junta Superior de Gobierno Provisional de Galicia, y que, según dice, debía salir a la luz en días indeterminados. Este periódico de los rebeldes comienza su parte oficial con la proclama de costumbre, levantando la bandera de Isabel II, libre y constitucional. Abajo el sistema tributario, libertad, independencia nacional y cortes constituyentes. Uno de sus párrafos dice lo siguiente: hasta ahora la revolución ha sido una horrible mentira, una farsa impía, porque se refiere a los pronunciamientos militares, las contas que había, porque nunca arreglaban nada para o povo, eran costos de corte por arriba e nada máis. El pueblo conquistará en esta revolución la que le han arrebatado los cómicos de los pronunciamientos, pan y derechos. Galicia, arrastrando hasta aquí una existencia oprobiosa, convertida en una verdadera colonia de la corte, va a levantarse de su humillación y abatimiento. Despertando el poderoso sentimiento de provincialismo, llegará colocándose en el alto lugar que está llamado el antiguo reino de los suelos. Pues por estas frases, y por otras de igual calaña que omitimos, ya conocerán nuestros lectores que andan en el ajo los felicitantes cerebros de los redactores del nunca bien ponderado Porvenir Gallego, un periódico de Santiago que non era Porvenir, se chamaba El Porvenir, que era un periódico onde traballaba Antonín Falado. Se llaman El Porvenir Gallego, se ponen gallego porque non se chama El Porvenir. Iban a expulsar, pero non os colleron, claro, os dirigentes do goberno. Eles escaparon correndo este tempo, mentras que había unha confrontación en Santiago, e o exército de la Concha, e os outros foron a saltar a Vigo, a Lugo, deu tempo a chegar a Vigo, que estaba en poder dos rebeldes, e pasaron a Lisboa. E entón mirade a conexión co goberno portugués. Con Portugal había tamén moita situación, pero neste momento había un goberno que colaboraba con o goberno español, e entón aí tedes el boletín del ejército de Madrid, el 15 de mayo de 1847, non sitio, pero tedes así. Aí tedes un informe que lle envía o capitán general de Galicia ao goberno con os dados que lle pasan de Portugal, do goberno portugués, dos militares portugueses sobre os exiliados aquí. Portugal non os devolve, pero prácticamente os confina en Peniche, e lle pasan un informe de cais que están, digamos, oficialmente ali. E entón, el capitán general de Galicia, en xente del actual, transcribe unha comunicación del Cónsul de España en Porto a que acompaña a relación nominal de los individuos que en clase de emigrados se han presentado en dicha ciudad procedentes de la celebración que tuvo lugar en aquel distrito, y es como sigue. Relación de los emigrados civiles presentados hasta ahora en esta ciudad de Porto. Don Agustín de Dios, don Juan Aniceto, San Martín, comerciantes. Don Pío Rodríguez Terrazo, abogado, que era o presidente del gobierno. Don Juan Ramón Patiño, don Joaquín Iñárez Rodríguez, comerciante. Don Benito Manuel López, don José María Santos, don Diego Vilar, don Manuel Ángeles e Couto, don Francisco García Barros, don José Benito Amado, maio 2 de 1846. A seguir os militares, e dentro despois do que chama veteranos de Santiago está don Antonio Romero Ortiz, que era o presidente da Xunta Local de Santiago, don Antonín Falaldo, de Beloia Final, que era o secretario do goberno, e os dá como veteranos de Santiago. Isto de que formaban parte, se presentaron como se foran de un batallón da milicia
tanto a Milicia Nacional, a xente toda que tiña apoiado a cuestión. O general Concha sí que eran de fora, pero os que se subraron aquí eran todos sordos. O Antón que dice o goberno seguinte: la clase de tropa é un juicio de los mismos cuerpos y demás individuos de otras procedencias, es decir, la Milicia Nacional, de los defensores del pueblo, o bien que se asociaron a ellos para encender la rebelión, serán destinados a servir 10 años contados desde el día en que perpetraron su delito en el puntos que se designen. Los puntos fueron para los soldados Puerto Rico y Cuba, 10 años. Estes que desobligaron a cumplir 10 años en Puerto Rico e Cuba. Vamos ver a saída de Ferrol, porque é espectacular como a describen aquí. Ferrol, 28 de julio. Ayer dieron a la vela de este puerto dos buques que conducen al resto de los soldados prisioneros de Santiago y demás puntos de sublevados en abril público, a los cuales va custodiando el bergantín de guerra Nervión. Su destino es a Puerto Rico y La Habana, a excepción del que transporta a los sargentos, pues estos presos van a las Islas Baleares. Compasión daban estos infelices al tiempo de su embarque. Y hemos presenciado escenas que son y llenas de amargura. La desesperación de las esposas, los ayes de tiernas criaturas, los lamentos de parientes y extraños, todo en fin arrancaba lágrimas de dolor y de justa y natural indignación. Sin embargo, aquellos desgraciados no nos regaban de su reina a quienes vitoreaban con entusiasmo digno de mejor premio, lo mismo que a la Constitución de 1837, que era a progre que tiña o goberno anulado, o goberno de Narváez. O efecto que se tuvo na sociedade foi brutal. Solamente militares presos eran 1.400. Os civis eran moito máis, pois estaban embargados, perseguidos. Para vos pensades que é normal vivir en un país con cal grau de amnesia. Isto é esta madrileña, isto non é historia feita por nacionalistas. Entón, bueno, eu penso que nacionales que fora por isto é interesante por nos que somos conscientes. E esta foi, digamos, Antonín Ferrando tiña unha cousa igual, que era un home que estaba disposto a usarse as manos, é dicir, a practicar na política. Tiña as súas limitacións, que aún chamaba provincialista o reino porque nació en España. Ele sabía que Galicia era unha nación, pero se ao mesmo tempo queres construir desde a cosa grande, pois tens que adaptar con outra terminoloxía eufemística a cuestión. Pero isto foi o xérvolo de a conciencia nacional que cada un viviu como... Ahora, eu creo que aquí o grave drama que tuvemos foi que os cabregos non se convertisen en clase nacional. Sabéis que a extracción dos que movían as cousas era que é normal, pero é unha combinatoria das dúas cousas que lle daba un resultado. E así, pois, represión, morte, persecución, e nunca. O problema de Faraldo foi que naceu antes do tempo. E entón defendeu cousas que para o seu tempo eran impensables. E non é así. Outra cousa é que acoplar determinadas cousas ás posibilidades tácticas que en un momento para que se lle ofreceu, aproveitou
E, bueno, tiña que ser o que estaba falado, porque Solís, o Fernando Solís, que o xefe da orden militar, que era andaluz, estaba aquí, pero andaluz, estaba totalmente de acordo con o proceso que hubiera un goberno galego, que se establecer aquí unha democracia independente, mentre que non se conseguía cargarse ao régimen no resto do Estado español, que non puxo ningún tipo de reparo. A Xunta actuou con plena liberdade de criterio. Además, xa a Xunta de goberno provisional, se se veis como en Madrid, eso foi independente, fixeron unha constitución gallega, non ten mellor problema, fan en plan mala hostia, pero fan. Entón, ese aspecto foi o que borraron primeiro, porque si non se non borraron. Bueno, e non houve maneira de facer ese homenaxe ni siquiera cando había gobernos progresistas, ni siquiera os militares. Pasaron 10 anos, gobernou Espartero, con el, en Santiago iban a facer un homenaxe con o pretexto de traer as cinzas de Carral para Santiago, non trouxeron as cinzas, por suposto, e ademais no homenaxe. Solamente en Lugo, curiosamente, no 56, a Milicia Nacional, que eran uns reservistas do povo, os contra unha xente que, por o Estado español, como se construiu, era terrible. Por certo, que muden a Guardia Civil, sabes? A Guardia Civil non se desbandera, pero foi a muda, e a partir de ahora depende do exército, e lle chaman los defensores del puesto. Pues ao contrario do que facían. Pero na Constitución gallega os liquidan, como corpo represivo liquidamos. Porque tiñan un historial de cuidado. Bueno, pues en Lugo sí celebrou a Milicia Nacional con festexos que consistiron en tirar bombas de palenque, iluminar todo o concello e música todo o día. Pero bueno, a mí o que me sorprendeu, porque eu non sabía que isto tuvera semellante impacto. Carlos quería decir que isto foi gravísimo, pero non foi contar a cousa porque, vamos, de feito, hubo unha crise de goberno inmediatamente, e tiveron que aplicar a censura a la libertade teórica que había de prensa. Un dos medios que estáis por aí, na crónica do Partido Progresista, del presidente de la Nación, acaba precisamente el gobierno ha derogado el decreto del 18 de marzo relativo a la libertad de imprenta. Es decir, estuvo censurado sempre, que estuvo, lógicamente, porque xa os digo, non hai gracia, desde o 2 de abril até o 28, 29, se veas noticias, empezan o 29 da pasada. E xa empezan debutidas, empezan interpretadas, non? Igual expresionado que les queden, e así xa dixen que é unha extensión tremenda, unha realidade tremenda, pero son todos, é igual. Calquer tipo de prensa que se colla, claro, non hai, en os demais sitios, eran pronunciamentos militares en cidades, e pronunciamentos militares, excepto Cataluña, lo que eran os carlistas. Era unha parte moi importante que estaba por o rei do Carlos, que era, bueno, pero se tiña que ver algo tamén co nacionalismo de outra maneira, pero bueno, eran os marcais sempre e dentro da guerra civil, vamos. Bueno, pues por lo menos lo deixamos pasar o mes de abril, como de gracia. Faraldo nunca máis pude volver a Galiza, e non pude volver porque non me deixaron. De feito, cando eu de Portugal intentou baixar en Vigo, que non me deixaron, tuve que baixar en Santa Fe. E a partir de aí nunca máis conseguí volver. Por resto de Granada, están cerrados de Granada. Pero eu escribeu todo eso sin estar aquí. No, non é que son artigos, os artigos non. Sí, Meus partidos desde no, eso conta porque é fácil. De 3 anos, que era non.
non hubo ningún intento de traer o corpo de Faraldo de Granada para aquí, para Galpa. Pero bueno, foron moitísima xente que foi feito Francisco Añón, un dos primeiros poetas de lingua galega, tamén escrito en Portugal, exiliados, e que é o que utiliza Curros de los Sainete, de guía, Carlos Soria foi para Madrid. No, pero eso foi na 56, por lo que tenemos. No, pero eso tuvo menos, eso foi un peito moito máis local, excesiva trascendencia de máis cultural, democrático, pero tiña o impulso, o impacto e o compromiso social deste momento. Tamén es que, por tanto, o sociolóxico, claro, non? É a pequena burguesía culta, as que querían pois un réxime máis aberto, onde tamén a para os deles eso significaría correr os deles efectivo, mercado libre, máis avances, máis ferrocarril, máis tal, pero bueno, tamén os postos hai que cuidalos, non se pode fazer a presión fiscal sobre a xente do traballo, o sal ten que deixarse os tancos do sal que é peligroso para todos os labregos, e había cantidad de medidas que era para acabar co espolio tributario de Galiza. Por certo, un tema que non estaba ben estudado e que era como unha especie de cupo, sabe, de que o goberno hacía un cupo para cada provincia. Con a provincia de Coruña tiña que dar tanto dinheiro, a provincia de Pontevedra tanto dinheiro, eso a reina institución era un cupo del conxunto do Estado por provincias. Claro, vos imaginaros que aquí o que significaba un cupo que se estou por asegurar que estaba basado en atención ao problema do foro de que os labregos eran propietarios. Era, porque unha parte do dominio era deles, outra parte era do señor. Quen pagaba todos os impostos? Eu estou por asegurar que os labregos. E entón isto se convertía, bueno, maná, o Estado español, era unha extorsión da xente do traballo que non había. Sí, os grandes capitalistas en Andalucía e todo eso pagaban por unha cuestión ridícula en relación con todo o que se pagaba aquí. Entón, eso, porque é interesante, pues xa os digo, eso estaba por lei, Entón era a poboación, o tipo de concesións, o tal, pues, non tiñan, para que se como o IVA, e se metía a conclusión, a provincia de Coruña, a provincia de Lugo, a provincia de Ourense, por eso na literatura galega hai tanto sobre a presión fiscal, non? Es que é unha cousa moi continua. Curros, por exemplo,